Martiño Noriega aproveitou tamén a xornada para saír á rúa e manter un encontro informal con veciños, aos que lle presentou as principais liñas do seu programa electoral. O candidato á alcaldía por Compostela Aberta amosouse unha vez máis confiado en poder disputarlle ao PP o ser a lista máis votada. Hoxe toca un pouco coller aire, non? E tamén disfrutar do día, que é o día grande das festas aquí cos veciños e cas veciñas, baixar un pouco o ritmo que mantemos durante todos estes días e bueno, facer un pouco balance de que estamos xa pois a metade de campaña, que o retorno con Compostela Aberta está a ser moi positivo, que iso son vitaminas para os homes e mulleres de Compostela Aberta e que seguimos aspirando a ser a lista máis votada en Compostela e disputarlle esa cuestión ao Partido Popular, non? O candidato amósase con ganas e con forza para afrontar o que queda de campaña electoral. Apostar por unha opción nova, que decida cambiar políticas e ademais que este constituída e configurada por unha equipa de absolutas garantías e cada quen especializado na súa área, non? Eu non sei a día de hoxe nin o programa que ten o Partido Popular en Santiago, a maiores de que copia as iniciativas de Compostela Aberta, nin os candidatos que acompañan a Agustín, nin o equipo que ten para gobernar unha cidade que é a capital do país. Martiño Noriega aproveitou tamén a ocasión para convidar o candidato do Partido Popular, Agustín Hernández, a manter un debate para que cada quen explique as súas propostas para Santiago.